Estas foron as tres palabras máis repetidas hoxe nesta concentración. Un centenar de pais, alumnos e docentes do IE Sánchez Cantón protestaron esta mañá fronte á Delegación Territorial da Xunta en Pontevedra para exixir unha maior igualdade educativa. A falta de profesorado obrigará aos estudantes de primeiro e segundo de bacharelato a ter unhas clases semipresenciais. É dicir, os alumnos solamente terán 15 horas lectivas presenciais e as 17 restantes dedicaránas a facer deberes na casa. O que nos han contado na declaración da prensa é que os chavales van a ter tarefas na casa, o cual significa deberes. Non hai un streaming, non hai unhas clases simultáneas, non hai ninguna opción tecnolóxica que complemente esas horas presenciales. Os pais alumnos do Sánchez Cantón aseguran que o motivo desta decisión non é a falta de espazo, como si acontece no IES Valle Inclán. Neste caso, o principal problema é a falta de profesorado, algo que se solucionaría contratando 39 docentes. Los centros no se acogen voluntariamente a las semipresencialidades, los centros no le queda más remedio que acogerse a las semipresencialidades porque la Xunta no dota a los centros de lo que los centros requirieron, que eran más profesor docente. A comunidade educativa do Sánchez Cantón está convencida de que esta medida é completamente discriminatoria e asegura que non se está tratando a todos os centros por igual. ¿Por qué hay centros de Pontevedra que tienen todas las clases y todo el profesorado necesario y hay centros de Pontevedra que no? ¿En qué se basan para hacer eso? ¿Por qué unos sí y otros no? Porque que nos digan los criterios que se han utilizado. Porque todos que cojan, distribuyan a los alumnos a otros centros o distribuyan profesorados a nuestro centro. Si el Sánchez Cantón, que es los que estamos manifestados aquí, como se puede ver, alumnos del Sánchez preocupados por su educación, chicos preocupados por su educación, no haciendo botellón, defendiendo sus derechos que tienen como estudiantes. Yo pregunto, ¿por qué estos chicos se ven discriminados? ¿Por qué se ven discriminados? ¿Y por qué se toma esta alternativa? Os alumnos do Sánchez Cantón séntense nunha situación de desigualdade, xa que moitos deles presentaránse este mesmo ano a SEBAU e aseguran que coa semipresencialidade terán moito menos tempo para preparar o temario. Ademais, esta medida afectalles tamén á hora de compatibilizar as clases con outro tipo de actividade. E a la hora de ir al examen a la EBAU, pues estamos en... Claro. Non tenemos as mesmas facilidades que outros institutos do resto de España. Eu facía waterpolo de 7 da noite ás 10 da noite, agora xa non podo, porque a esas horas teño clase, eu saldría de clase ás 9:30 da noite. O perdo de isto é que unha semana comezaríamos as clases ás 3:30 da tarde, remataríamos sobre as 6:30 e a seguinte semana comezaríamos máis ou menos sobre as 6:30 e remataríamos ás 9:30. O sea que non hai un horario... un mesmo horario todas as semanas, senón que va cambiando o horario. Entón é imposible planificarse. Os afectados esperan poder reunirse co delegado de Educación da Xunta de Galicia en Pontevedra nos vindeiros días. De non conseguir os seus obxectivos, os pais non descartan ir pola vía legal.